mestre, tanto meu irmán como a min podemos vivir do que máis nos gusta, que é da música galega. Isto sería impensable cando empezamos a aprender, ou seja que moito andamos, e moito seguiremos andando, pero moitos empezamos a andar gracias ao que fixo este home e homes como ele. O sea que un forte aplauso para Xosé.